Pouco se sabe aínda do motivo que leva as persoas a coleccionar cousas. O que si é certo é que algúns convérteno nunha auténtica paixón que manteñen durante toda a vida. É o caso dun veciño de San Pedro de Mor, en Alfoz, que leva moitos anos coleccionando todo tipo de antigüidades, radios na súa maioría. Aquí, nestas instalacións, exhíbese a súa colección. Hai unhas 300 pezas de diferentes países, épocas e marcas, máis da metade delas en funcionamento. Neste Museo da Radio hai aparatos con moble ou en forma de capela ou catedral, auténticas reliquias para calquera afeccionado. Boa parte destes aparatos proceden de feiras e mercados de artesanía e antigüidades de España e Portugal, tamén de obsequios dos que coñecen a paixón do creador deste museo. Pero aquí non só hai radios. Gramófonos, tocadiscos antigos, moedas e billetes, máquinas de escribir, de coser, reloxos, cámaras fotográficas, cuncas, baixelas ou obxectos relixiosos. Son outras das cousas que se poden ver. O Museo da Radio está aberto 7 días da semana en horario de mañá e tarde e é de entrada gratuita. Un bo lugar onde analizar o paso do tempo.